Cope Más Lugo. Estar informado. Horas 38 minutos, este mediodía da cadena COPE sigue adiante neste xoves 22 de agosto. Acabamos de deixar atrás un dos fines de semana con máis festas do ano, pero o que se aveciña tampouco vai estar nada mal. Fai uns instantes escoitábamos desa publicidade dos domingos de Portomarín, esos domingos folclóricos dos que falamos precisamente onte co alcalde dese municipio, que están tendo tan bon resultado e nos que a música galega, a música tradicional toma o protagonismo e fai delicias dos veciños, pero tamén dos milleiros de visitantes, sobre todo peregrinos, que cada día pasan por ese concello. O domingo, este domingo folclórico, vai a contar con grandes actuacións e entre elas vai estar esta formación que son xa uns bellos amigos desta casa, os xílgaros de aquí de Lugo, e ao frente deles está Óscar Pérez, o que lle damos a benvida. O temos en directo ao teléfono. Óscar, que tal? Saúdos, moi boa tarde. Hola, moi boas tardes, Carmen. Boas días e boas tardes a todos os clientes de Cadena Cope Lugo. Bueno, dicíamos que vos vades a ser un dos grupos participantes nestos domingos folclóricos ali no concello de Portomarín, pero que claro, tedes un fin de semana moi completiño, porque me comentabas a micro pechado que vades facer triplete, non? Estos próximos días, contanos. Sí, a verdad que estamos moi contentos porque a verdad que queren contar con nós en muitísimas festividades variadas. Levamos, bueno, pues un brao bastante activo, verdad, desde marzo. Desde marzo hasta aquí non apenas paramos nada, o sea, increíble. Pero bueno, neste caso, este fin de semana, pues que temos un triplete, que, bueno, pues o sábado pola mañá comenzaremos nas festas de Cela en Outeiro de Rei, onde estaremos na misa de procesión, ali en Cela. E nada, pois á tarde estaremos a partir das 7 en Chantada, no famoso folión de Carlos de Chantada. Aquí tamén queremos agradecer os amigos do folión que queren contar con nós un ano máis nesa festa tamén tan fermosa que hai, non? Onde pasamos tamén como outros sitios. Pois tamén agradecer ao Concello de Portomarín, pois tamén quere contar con nós un ano máis nos seus domingos folclóricos para dar o peche no seu festival. Bueno, a verdad que moi contento, sí, moi contento. Claro. Bueno, esto en canto a actuacións deste fin de semana, facendo, como apuntamos, ese triplete, actuando en varios municipios diferentes, pero tamén estades nunha cousa que me parece moi bonita, non? Moi fermoso, esa actividade que estades a organizar co grupo de Raiolas, porque ademais sabemos que vades ter unha actuación especial que estades a preparar cunha das integrantes dali de Raiolas. Contanos como vai ser isto, cando vai ser. Sí, bueno, isto é en agosto, ora o de Raiolas sería xa en setembro. Xa setembro, sí. Sí, sería o 21, o sábado 21. Previamente, o día 14, estaremos tamén na zona de Becerreá, nas festas do Santo, tamén quixeron contar con nós, estaremos tamén o sábado 14, nas festas do Santo en Becerreá. O 21 de Raiolas, a verdad que, bueno, quixeron contar con nós, porque, bueno, é unha cousa moi bonita, é unha colaboración para, bueno, unha cousa sobre o tema dos cativos. Bueno, pues aí estaremos tamén colaborando, facendo a inauguración do todo o local, non? Aquí en Lugo, xusto tras o que é o pazo de Deportes do Estado Breogán, non? A parte traseira. Sí. E nada, estaremos o día 21. E o día 28, que é o último fin de semana, estaremos nas festas de Paladai, tamén aquí en Lugo. O sea, que, bueno, o de Raiolas, creo que preguntabas concretamente ahora, pues, temos organizado unha cousiña que creo que vai ser moi bonita. Bueno, aparte de tocar o que é o grupo, os xílgaros de Lugo, pues, a inauguración e tal, pues tamén propuxe unha idea de que unha das rapazas nese centro, non? Pois que toquemos a dúo, eu ca gaita, e en co teclado, pois vamos preparar unha peciña para todos,
bueno, pues estamos moi ilusionados, a verdad que creo que vai ser unha cosa moi bonita. Sí, bueno, pues unha actividade moi fermosa con este colectivo que inaugura novo local o vindeiro 21 de setembro e, bueno, pues así rematades prácticamente este verán de 2024 e xa nos poñemos no outono, aí preparando que vai ser o magosto, porque é unha das grandes actividades que desenvolvedes dende os Xílgaros, e non sei se coa chegada do outono, e dado que aquí en Lugo temos unha das grandes festas do outono, o arranque, como son as festas do San Froilán, si este ano tedes previsto actuar tamén nestas festas patronais aquí na nosa cidade? En canto a San Froilán, non sabemos ainda moita cosa. Desde o Concello, pois, a verdad que non nos, bueno, pues, a área de cultura, tampouco nos brindaron moita oportunidade para participar, o cual, en principio, non temos ainda data no San Froilán, pero, bueno, dunha maneira ou doutra, pues, estaremos seguramente, se desde Lugo se San Froilán tampouco pode ser festa. Vaya. Así que, dunha maneira ou outra, estaremos dunha maneira ou doutra, seguramente. En canto ao magosto, pois aí estamos xa preparando o 10º magosto, non? Unha cifra redonda, non? Bueno, estás a procurar, este ano gustaríame que fora algo especial, non? O seu 10º evento, pois estou tratando de que sea algo especial, se ainda cabe máis, pois como pode ser un 10º agosto, non? Entonces, a ver, estou organizando cousiñas, bueno, xa hai bastante cousa adiantada, e estamos en agosto, pero, sí. Pero claro, fai falta tempo, porque cando organizas un evento así desas características, pues, fai falta previsión, o local, que, bueno, o local vai ser no Llaldara, no restaurante Llaldara aí nas Gándaras, sí. E a data, en principio, vai ser o sábado 9 de novembro, o sea, xa hai grupos anotados desde o ano pasado, xa hai grupos anotados xa na lista, digamos, de espera para entrar a participar, bueno, aí andamos. Sí, bueno. Organizar o tema e buscar que si para o tema de sorteo de premios, etcétera, bueno, claro. Muchísimas sorpresas. Bueno, e que é no outono e hai que ir xa organizando e preparando, non? Porque está aí a volta da esquina. Eu xa sei de algún alcalde que xa está empezando a poñer as luces do Nadal, así que tampouco non sería tan estrano. Óscar. En fin. O tempo logo vai sí. Logo chega. Sí. É certo. Bueno, pues teremos ocasión, si che parece, falamos xa máis cerquiña desa data para que nos contes un pouco como se programa esa actividade tan especial que organizades cada ano e nós aquí dende o noso programa desexar que estas actuacións que vos quedan de aquí a finais deste verán que salga todo estupendamente, que as disfrutedes moitísimo e sobre todo que o público que vos acompaña sempre tamén que as disfrute con vos. Moitísimas grazas por estar con nós. Muchísimas gracias. Buen día. Gracias, Óscar. Bueno, pues dejamos a Óscar de Os Xílgaros y nos vamos a por los últimos consejos del día. Enseguida, más fiestas, porque a verlas haylas aquí.